Unha das grandes apostas do Concello de Vilagarcía é o seu modelo de cidade. Baixo o programa Vai de Rúas, o goberno local crea espazos onde os peóns teñen prioridade sobre os vehículos. Froito deste modelo, a vila celebra cada ano a Semana Mundial da Mobilidade. En esta edición, ademais, organizará o seu primeiro congreso sobre a mobilidade do futuro. O obxectivo que se busca é a reflexión de todos, que todos reflexionemos xuntos e que nos deamos conta realmente de que realmente os peóns somos os máis vulnerables, somos os que necesitamos de moito máis espacio e do que fomos perdendo ao longo de todos estes anos ca perda deste espacio que se foi gañado para os vehículos. O congreso terá lugar do 20 ao 22 de setembro. Cada día estará dedicado a unha temática diferente con relatores de primeiro nivel. Outro dos obxectivos é que a veciñanza valore cara onde quere que evolucione a súa vila. Outro punto de reflexión é a donde imos cos vehículos, non? É dicir, se de 6.000 vehículos que había no ano 1980, estamos agora en 2022 en máis de 26.000 vehículos. Creo que temos que facer unha reflexión todos de hacia onde imos, se podemos seguir crecendo como vehículos ou realmente temos que pararnos a pensar e decidir se realmente é o que queremos ou temos que tomar a decisión de se acaba isto, plantámonos e pedimos un espazo para nós, non? Para os peóns. Ademais dos relatorios, cada tarde haberá un obradoiro diferente. O primeiro será un paseo pola vila analizando os cambios que se realizaron nos espazos, o segundo será o Día de Mobilidade e Infancia e o terceiro estará dedicado ás persoas que non se senten cómodas andando polas rúas en bicicleta. O Día de Mobilidade e Infancia imos traballar cos máis cativos e imos facer un taller de seguridade viaria, pero non un taller ao uso, é dicir, non un taller no que ensinemos os rapaces a levar o coche, sino en todo o contrario. Van a ser os propios nenos e todos os participantes neste taller que se farán no Colexio da Escardia e que será a cargo de Jan Picar e Stop Accidentes, serán os propios cativos os que nos digan todas as rúas que están mal e que nas que eles ven que realmente encontran dificultades para poder pasear e chegar ao cole sin ter algún tropezo ou non ter seguridade viaria. O congreso terá lugar no auditorio de Vilagarcía. Tanto a asistencia aos relatorios como a participación nos obradoiros requiren de inscrición previa.